Máis temas, máis asuntos. Vaya mañá que imos ter, imos falar de turismo, de taxa turística, un mes despois como van as cousas. E imos a falar agora, xa falamos de feito nas nosas redes sociais, na nosa página web, do que acontece na aldea de Corexo, no rural compostelán, na parroquia de Marrozos. Hai unha situación que veñen denunciando os veciños e veciñas dende hai tempo, nos envían imaxes, fotos, vídeos, audios para entender un pouco a situación, que pode ser, pues, a priori, rural galego, vacas pola rúa, pola estrada, bueno, pues sí, pues unha imaxe moi típica de Galicia, do rural, pero non é tanto cando as vacas non teñen ningún tipo de medida, de control, cando pola noite, nesas estradas con iluminación xusta, pois de repente un se atopa unha vaca polo medio da estrada. Isto pode ser circunstancial, rompeu o vallado, escapouse. Non, parece que coa permisividade do propio dono, o cal se enfrenta cando os veciños dicen, oye, ten un pouco de tino cas vacas, que pode isto xerar algunha situación grave. Bueno, pois aínda ten máis que dicir. Esta é unha situación que, como digo, seguramente que aqueles que nos siguen nas nosas redes sociais, claro, esas imaxes das vacas cruzando de noite, perigo, bueno, pois hoxe convidamos a un destes veciños da aldea de Corexo, do rural compostelán, veciño de Marrozos, Daniel Novio. Moi bons días. Hola, bons días. Benvido. Bueno, moitas gracias por invitarnos. Hoxe tocou a min a expresarme desto. Moitas gracias por invitar aos veciños de Corexo a esta tertulia para que reivindicar que é a única maneira que temos nós, porque tanta administración por parte do Concello como por parte da Xunta non nos fan nin puto caso. Así de claro. Alto e claro. Así de claro. A ver, vostede veciño desta zona, aldea de Corexo, cantos veciños sodes alí, nesa aldea, unha aldea... 45, 50, 45, non sei exactamente 50, tal, porque ve moita xente para ali agora de novo. Son varias aldeas que pertencen a Marrozos, non? Como parroquia. Marrozos pertenece ao Ayuntamento de Santiago de Compostela, ten 8 aldeas, e unha delas é Corexo. Que é a última de Marrozos que confina con 3 ayuntamentos. O Ayuntamento de Teo e o Ayuntamento de Vedra. Vale, está aí nese límite, Nese límite, que por esa carretera que levamos reivindicando moito tempo de P8203, que pasa moitísima xente para traballar. E pasa un ónibus cada hora por esa carretera. Vale. Que é o que máis nos incalcamos nisso. Para aqueles que bueno, eu intentei resumir, porque isto non é novo, a xente que nos sigue nas redes sociais, levamos xa tempo denunciando, porque unha imaxe vale máis que 1000 palabras, pero claro, a veces as imaxes, pois eso, Galicia, rural, vacas, cruzando, bueno, pois é unha imaxe bastante habitual. Pero que sucede no caso de Corexo? Que vos pasa? Cal é a denuncia real? Pois a denuncia real nos levamos con isto 5 anos apretando un pouco estas cousas. 5 anos? 5 anos levamos. Intensificando, a que agora empeorou moitísimo. Agora, a este momento. Vale. Entón, que ocorre? Ocorre que este señor ten 2 hectáreas de terreno, non ten máis. E ten de 25 a 27, 28 vacas que non corresponden a ese terreno. Non ten pastor artificial, nin el fai de pastor natural como tiña que facelo, que é o seu ganado. Entonces, el, 1 kilómetro do frente da súa casa, imagine, 1 kilómetro do frente da súa casa, á dereita e á esquerda, invade todo. Todas as fincas que non son del. Entonces, aquí, a ver, calquera ten ganado desa maneira. Entonces, nesas fincas hai cosechas, pero as cosechas non lle importan nada. Da igual que sean nabos, que sean coles, que sea o que sea. E hai xente que está pagando autónomos a razón deses cartiños que saca dos grelos e máis da verdura. Como hai ali 2 señoras, 2 mulleres que se rí todos os días dele en su cara. Todos os días, que é lamentable ver os gritos como esas mulleres gritan porque lle acaba cas cosechas. O sea, primeiro paso, hai un home, propietario de 20 e pico vacas, que invade, según relatas, as fincas totalmente están cultivadas, 1 kilómetro á esquerda e 1 kilómetro á dereita. Vale. Por aí xa empezamos mal, a priori. Que máis incidencias ten ese veciño? Incidencias dese señor, que pasa? De que polo día el botar vacas ás 2:30. Antes non se sabe onde está. Ese señor non ten cuadras. Ese señor, como lle dixen, non ten pastor. Todos os animales son animales e van pa onde lle... O sea, están sempre fora. Fora.
Entonces, que pasa? Ter un pallote ali non ten cuadra nin ten nada. Eso sabe ben a Xunta, que hemos denunciado o caso, mas todo eso está todo escrito, todo grabado. Entonces, que pasa? Que este señor, nosotros, os veciños, facemos guardias, levamos 2 anos facendo guardias pola noite, desde as 7 da tarde, según sea horario de inverno, horario de verano. Se é no verano, vamos para ali ás 9:30 da noite e salimos ás 12. E neste tempo vamos ás 7 e salimos ás 10:30. O sea, para acorralarlle as vacas a ese señor nun montón para que de noite, polo menos, as vacas, ao estar todas xuntas, unhas túmbanse, outras tal, e aguántanse. Pero outro día encontrámonos que esas vacas, como non están nunha cuadra cerrada, nin teñen ninguna cousa, pois que pasa? Esas vacas salen pola noite e aparecen na leira dun veciño, na casa do outro veciño, na casa do outro veciño. Había un veciño ali que tiña vacas sobre nas ten, iba a buscar a erva para botarlle polas mañás ás vacas para ter tal, e cando chegaba, tiña o carro baldeiro. Non había erva no... Por qué? Porque ias comer as vacas deste señor. Entonces, a ver, ese é o que fai este señor os 365 días do ano. Pero, claro, e depois tamén as que quedan pola propia estrada, esta, a DP 8213, non? Despois ten un costumbre moi malo. As cunetas botan erva. Entonces el colle, ven co ganao, cruza ponde sea, que el non ten nada de nin chaleco reflectante, nin para pasar as vacas para a súa casa desde a carretera, e antes indo facía, pero agora xuntas todo o remontón, cruzan pola carretera por donde sea, el agáchase na casa para non oír os clasos dos coches, para non oír a xente. E que os vídeos que nos chegaron foron destas vacas, non todas, non 25, pero sí algunha delas na propia estrada, esta que como di, ten moito movimento. Está aí, claro. De día, bueno, máis visible, pero de noite sen ningún tipo de... Nada. De noite, de día, aparecen aí en vídeos, hai imágenes e todo, que non estou contando farolada ninguna. Hai unha rotonda ali que bota, hai unha rotonda cerca da súa casa, que bota de comer, porque que como todas as cousas, como o que a terra produce. E que fai? Pois van para a rotonda, as vacas na rotonda dando voltas arredo, cando parece cruza, despois colleu un costumbre moi malo, de que se ven para casa pola noite, deixa 3 vacas ou 4, hoxe unhas, mañán outras, pola coneta da carretera para comer, aproveitar a comer. Todas as vacas están nunha coneta, imagínese no lado dereito, pero ven verde no lado izquierdo, cruzan de noite, ás 12 da noite, a 1 da mañán, ás 4 da mañán, ás 5 da mañán. A ver, isto parece a priori, polo que me conta, que ten unha fácil solución. Un peche bo, un peche... Un pastor, nosotros... Dunha finca pechada en condicións que non sai, porque as vacas, o sea, non teñen a donde ir, cando se moven, non teñen unha cuadra de que van finca, cuadra, finca. Non teñen cuadra de nada, nin teñen que comer nas súas fincas. Se escapan é porque o peche... Como usted comprenderá, 2 hectáreas non pertenecen a tanto ganado. E polo menos non lle exigimos sacarlle o pan a nadie. A mí non me gustaría que me sacaran o meu pan. Nin a él, por moito que nos fixo, e por moitas cosechas que nos arruinou, e moitas cousas que nos fixo, non queremos sacarlle o pan. Pero sí, queremos que todo o mundo, porque todo o mundo que ve por aí adiante ten os seus animales, máis ou menos como un pastor, como ten que ser un ganadero, con un pastor, e el estar pendiente dos animales. Claro. Pero é que non ocorre nin unha cousa nin outra. Entonces, non é un día, que son meses. Claro, pero que vos di cando nada, agora neste momento, antes nunca razonou, pero bueno, antes ainda razonaba, agora mesmo insúltate. É o único que te insulta, porque insúltate para que ti a veces faz unha cousa grave, tal como están as cousas, el sabe, porque ele é moi pillo, ele é moi pillo. Entonces, agora, que pasa? Nos intimidounos, a nosa parte deso, quero que quede aclarado xa aquí, a nos intimidounos xa por 3 veces, con uns secueces que está denunciado na Policía Nacional, insultou a 2 mulleres, agredeu con esas a 2 mulleres ali, que estuven que defender eu, tuveronse que tirar nunha leira de erva seca para que eses señores non as fixeran o que non se sabe. Entonces, un día pola noite ás 12 da noite. Noutra ocasión denunciamos a este señor, porque este señor nacen os animales e o tal nada.
non lle pon crotal nin nada. Entón, as femias crías, os machos vendios clandestinamente. Entón, nós collemos un día e collemos un paisano, que é un feiriante, que estaba cargando un becerro, denunciamos a ese señor, a máis a él, e o único que nos ocorreu foi que despois a un señor, a un veciño, compañeiro noso de lucha todos os días, esperaron un día na DP 8203, atravesaron o coche e chamaronlle de todo menos guapo. E despois, ainda por encima, ainda amenazaron que iban a queimar a casa. A segunda volta foi a intimidación que ese día estaba eu presente, que me dou tempo a poder agachar a esas dúas mulleres en Antra Erva Seca, chamar a policía e cazalos, collir a miña casa a buscar o coche e ir a busca deses señores e encontreime con eses señores máis que a Policía Nacional. E daí hai un atestado, pero non se soubo máis nada. Ao cabo, non se preocupe, dixo a policía textualmente diante de nós, non vos preocupedes que estes señores non volven máis por aquí, non ten problema. As señoras chorando ali, as dúas señoras chorando ali porque habían dito salir de Antra Erva Seca porque hoxe os vademos acordar do que estades facendo aquí todos os días. Palabras textuales dos agresores. Entonces, quero decir que a policía dixo sí, van para pan, pero ao cabo de 3 meses voltemos a ter outra intimidade. Volve. Con outros señores non houve palabras, nin chamamos á policía porque en vista xa... O sea, non é o propio gandeiro, son outras persoas. Non, pero ele está no sitio, e dille, vades a tal sitio que están en tal sitio. Ides ao seu Pero son familiares ou... Non, son secueces del que máis ou menos da súa calaña. É por eso que é un sin vivir, é un sin vivir. Que é unha situación, claro, é unha situación complexa. E agora estamos en peligro. Estamos en peligro porque ás veces pola noite te chaman chamadas non nada agradables e todas esas cousas. Entonces, aparte dos daños que fai ese señor... Recibir esa amenaza, por lo que estás contando. Exactamente. Entonces, aparte de eso, aparte de facer mal e de consentirlo prácticamente entre comillas, porque que lle vas a facer? Matalo. É o que el quere. Matalo non, o que quere ele é que o agredan para despois ir e sacarlle a pasta a xente, a pobre xente. Ese é o que quería. Sucedeu algo na estrada? Algún accidente de gravidade por motivo de estas vacas soltas na estrada? Como vedes... E aínda así... as autoridades non poden ir máis alá, porque isto me dis 5 anos. Nos últimos 2 anos, incluso habendo ameazas, incluso habendo estes capítulos, e que a cousa resulte que non pasa nada, pero que esperemos que mortes non, pero accidentes de gravidade sí. Nos, si máis recalcamos, foi, de feito, a Guardia Civil de Tráfico, dounos un correo para mandarlle fotos, vídeos, igual que que temos, non? Teñen os mesmos fotos e os mesmos vídeos, a Guardia Civil de Tráfico. Houve 2 siniestros total. Non quero recordar ahora a fecha, pero houve un siniestro dun señor que iba a dirección San Xulián de Sales, unha vaca, que para morrer unha vaca de golpe de unha furgoneta instantánea ten que ser moito golpe. Había que ver a furgoneta que se ve nas imagens como está. Deronlle un golpe, tirou na contra Quitamedos, a vaca foi el co trator, enganchouna, levouna para o medio dunhas zarzas que había ali, botou a vaca 12 días. Tuven que denunciar o caso outra vez. A Seprona, Policía Nacional, Policía Local, Concello, a Xunta, todo o mundo está informado desta situación. E parte deles con vídeos igual que tendes vos aquí, vídeos e fotos e todo. E nada? Nada, absolutamente nada a día de hoxe. Solución, nada. Por parte de Sanidade, por como podes ver aí nas fotos, o esterco que está botando nese camiño, por parte de Sanidade, chamei eu, mandelle 2 correos a Sanidade do Concello. 2 veces. E a terceira dixenlle, mira, por favor, cando veña aquí a mirar, porque me dicía, mas teño aquí as atas, cando veña, chame por favor a este teléfono, quero eu falar con usted personalmente, porque eu creo que isto non corresponde a súa notificación, non corresponde a nada dos feitos. Vime ali con el, e de verdad que é lamentable. De verdad que é lamentable. Ese señor, para ser un funcionario do Concello, hai que darlle unha escoba, e foi un obrero toda a vida. Hai que darlle unha escoba e a barrer as follas na Alameda.
porque é para o único que vale. Porque veo ali, vendo o xurro que vai para o río Santa Lucía, que está de lado, que se ve aí onde está o río, vendo o xurro que vai, ten un terreno ali que está botando o xurro todo completamente, ese terreno ten un 48% de pendiente, pa onde vai eso? E máis hai un tubo que está descargando no río completamente. Pois non me quixo facer entender o choio. Leveino á casa dun veciño que ten rapaces, e cando lle fai cumpleanos, que ese é moi triste, cando lle fai cumpleanos aos rapaces e cando lle fai actividades cos rapaces, cos seus amigos, como fai todo o mundo, vai a bota o esterco por de lado da casa, para que lle cheire, para que o pasen mal. Hai dúas mulleres ali que viven na outra zona de arriba. O día de Nuestra Señora o ano pasado, tiña máis ou menos os seus invitados e puxos a botarlle o esterco para facer gresca. Nada máis para facer gresca. Entonces, buscas todos os días. E un día vainos a encontrar, porque a xente está indignada. Está indignada. Os coches na carretera, digo a verdade, ás veces pasan por aí de bocinas, de sácame daqui, é el que lle dice, non sei quen bordou o carné. Este é unha cañada, e non sei quen bordou, non sei onde sacaste o vosso carné. É isto que hai. Bueno, a situación, escoitando seguramente que estarán os nosos ointes buscándose unha explicación de por que sucede, por que se permite, por que non, como que non hai ningún tipo de actuación, non? Polo menos de investigación, unha investigación que diga, oye, pues mira, pode, non pode, claro, porque ese tramo, sendo cañada, teñen preferencia os animais. Non ten preferencia, tiña que ter un sitio para pasar, bueno, pois sí, pero tiña que ter o seu chaleco, unha baliza, claro. ou algunhas ainda que fose así, debería ter unhas medidas de seguridade. Exactamente, porque el vive do lado da carretera, eu comprendo que vive do lado da carretera, ten uns animales, e hai que darlle tamén, pero tamén hai que coller as autoridades, o que teñen que facer é marcarlle un paso de frente á súa casa para pasar os animales. E non costa traballo ningún. Hoxe hai balizas destas con pilas e con batería, ponan un lado e el do outro e pasa no momento os animales. Claro. Pero non é, agora é pior, porque agora colle, antes ainda se poñía no medio da carretera e para darlle paso ás vacas, chamaba por elas. Pero agora que fai? Arrinconas na beira da carretera e marcha para casa porque non quere escoitar e o que a xente lle di, nin as bocinas dos coches, nin unha cosa nin outra, pero as vacas pasan unha a 20 metros, outra a 5 metros, outra a 30, outra queda na cuneta para pasar, e na casa escoita. Denunciastedes a policía, denunciastedes as administracións, que ahora hoxe estades aquí na radio, pero que vos queda por narrar? Que ides facer? Agora estamos ao último que nos queda, que estamos preparando o escrito para o defensor do pueblo, que é o único que nos queda, e seguidamente estamos preparando as cousas para facer manifestación. Vamos pedir facela unha cousa como é debido, pedirlle autorización ao gobernador civil e vamos facer as manifestacións que nos faga falta. Pero o que non pode ser é que por culpa dun veciño a xente estea preocupada todos os días, tanto no Ayuntamento de Santiago, que pertenece, como o Ayuntamento de Vedra, como o Ayuntamento de Teo. Que non, a carretera, quero que quede, recalcar que quede en prioridade, que o que máis nos importa, porque hai cousa dun mes, saltou un becerro, que iso hai notificación de tráfico, máis de Seprona, saltou un becerro como unha cabra, porque os becerros ao andar fora, saltan como... Pegoulle un golpe un coche e tirouno, zapateouno, do outro lado da carretera. Quedou o pobre tal que tuveron que vir os veterinarios e meterlle unha inyección para acabalo de matar. Pero podía ser unha persona, como botar o xurro pola carretera, como vin eu con meus ollos, un ciclista, co lodo que había, porque decía que era un riego automático. Fixemos para que fixeran unha entrada para recoller toda, pero chegounos a botar o xurro por riba da carretera de EP 8203 durante un par de anos, hasta que conseguimos agora que lle fixeran unha entrada é que non fora o xurro fatal, pero visto polos meus ollos a caída que levou un ciclista no lodo un día que pasou por ali, non sei como fixo, resbalou, gracias a un coche que viña atrás, socorreu-no, meteulle a bicicleta no maletero e marchou con el, non sei o grave que sería. Eso quedan gravados no aquel. Outra vez que houve outro accidente, que eu presenciei,
Unha señora que era do Ayuntamiento de Teo levaba 2 meniños das 7 vidadas. Era no inverno, ás 8 da noite. Saltoulle unha vaca, pegoulle un golpe, planchoulle o coche todo por un lateral. Ver aquela muller, aqueles rapaciños, como choraban, porque súa nai choraba. Eu marchei á busca del. E resulta que me esconto entre unhas zarzas, porque sei máis ou menos por onde se esconde, entre unhas zarzas, escoitando a ver o que pasaba. Iso é lamentable. Pois sí, a situación que non pinta ben, son situacións E non é que o diga eu. De perigo cidadá, porque ao final, bueno, que che boten o esterco cando é un cumpleanos, coincide mala fe, mal veciño, pero es que estamos falando que non gusta, claro. Pero que vamos a ver. Pero que estamos falando de cousas serias, estamos falando de poder perder a vida, que hoxe pode ser amenazas, gardas que está desfacendo polas noites entre os veciños para controlar o ganado de outro. Todos os días, sábados e domingos. Claro, e que el pueblo salva al pueblo. Es lo que nos queda. No tenemos otra. Y ahora lo que vamos a hacer es lo que te he dicho. Presentaces eso escrito xa o valedor do pobo, non? Estamos preparando. E depois manifestación ali na propia zona. Manifestación, vamos a intentar cortar a carretera desde Santa Lucía hasta donde pertenece o Ayuntamiento de Santiago. O Ayuntamiento de Teo, a xente, polo menos, nos vai axudar. Nós estamos avalados aquí por 350 firmas que temos recollidas. Estamos avalados por eso, estamos avalados polos veciños de Vedra e de Teo para vir á manifestación e a botarnos unha man. Sumarse. Exactamente. Lamentablemente, ahora, as últimas problemas que houbo que tal foi eso. A xente, hai unha depuradora, a xente dos colegios, trae os rapaces de vez en cando para enseñarlle, para que o día da mañán sepan o que é unha depuradora, que é unha tal. Bueno, pois hai un camiño que é do Concello que fixo, que é onde vai o conduto para o Edar de Arins, Santa Lucía e Marrozos. O camiño dice que é del. O outro día lle chamou a atención a unha señora por pasar por ali. Ese camiño, para que os rapaces, despois de ir a visitar a depuradora, iban dar unha volta pola pegada ao río, cando facía bo tempo. Que fixo? Botoulle con trator montóns de terra para que non pasara. E agora, que fixo? Como iso non lle chegaba ben, agora está rellenando, leva a mitad del rellenado de esterco, para que non poidan pasar polo camiño. Iso están aí nesas fotos, que non estou contando bilonga ninguna. É por eso que, nós estamos totalmente, agora mesmo, agotados totalmente con ese señor, porque non temos nada que facer. Temos que aguantar moito todos os días, toda a impotencia que se nos bota encima, nada máis que insultándonos. Hai aí a 2 mulleres que estén sacrificadas insultándoas todos os días. Eso é un desastre. Pois, Daniel Novio, mandamos dende aquí un saúdo enorme a todos os veciños e veciñas de Corexo. Teño algún amigo por ali, que viven aí. Pois, se tes algún amigo, che podo contar. Che podo contar as anécdotas, pero nós agora, por exemplo, quero terminar con isto, se me deixas explicarme o tema de que non falei nada. Eu teño aí unhas fotos que é lamentable que o autobús escolar non nos poida vir a recoller os rapaces por culpa de unha maleza e duns árbores que plantou este señor na cuneta da carretera que se poden ver aí nas fotos. Agora xa levan os árbores 10 anos, xa son grandes, e agora tombáronse para a carretera, están inclinados para a carretera. O chofer do colegio díxonos que non iba a poder vir porque ten que andar apartando as polas e a maleza toda a medida que ven pasando. Denunciamos o caso no Concello. Empezounos a decirnos que tiñamos que denunciar por outro sitio, porque ese non era o sitio adecuado, pola esa línea verde, denunciamos por para tan. Ao final, nada. Estamos como estábamos. E non pasa, non se recollen os rapaces para o... De momento está facendo un esforzo o chofer do autobús do instituto, está facendo un esforzo e apartando. Chegan os coches que veñen pola outra van, teñen que parar, claro está, para que poida pasar, porque non se pode pasar máis que por un carril. Entón, está facendo un sacrificio
de apartar can mansas polas para que non lle fastidie o espello, o que son as ramas dos árboles nos cristales e todo Madre eso. mía. E témolo denunciado, pero nada, no Concello, arrequearre. Por qué? Porque aí hai unha persona por detrás, e que quede claro, hai unha persona por detrás que está tapando todo eso, que moito me temo que vai ser o jefe de todo o que ese señor ten. Entonces non pasa nada. As cousas que teña que pagar, pagase ese señor, e as que non, tapa os outros. E lle dice, aquí estou eu. Entonces está todo paralizado. Non lle dan as cousas para diante, pero porque hai alguén por detrás que está tapando eso. Pois, Daniel, penso que quedou claro. Xa as imaxes que fomos compartindo tempos atrás xa, bueno, deixaba claro que é unha situación anómala, máis alá, insisto, do que é habitual, o tránsito das vacas dun lado para outro, especialmente polo rural de Galicia. Isto é outra cousa. Como están escoitando, isto é outra cousa. Isto é un rural sen lei, polo menos a priori, polo que nos conta Daniel, con situacións varias, con ameazas, con gardas veciñais, con denuncias que non chegan a nada, con fincas invadidas, en fin, hai unha situación bastante anómala. O gallá, esta entrevista sirva para que aquelas persoas, entidades, institucións que poden facer algo máis, pois o fagan, porque pensamos que hai unha situación que se nos escapa a certa normalidade, cordialidade entre veciños, máis alá das disputas que haberá en todos, e hai en moitos lugares. Isto penso que ten un grado máis de revisión. O gallá, esta entrevista sirva para algo. Daniel, graciñas por vir, insisto. A ver si vale de algo a todo o mundo que está informado por parte das autoridades, a ver se toman cartas no asunto, e non somos uns veciños, que non somos ningúns delincuentes, nin somos nada. Eu creo que o Concello que nos terá que tratar como veciños, digo eu. Ahora, que neste momento que diga que casemente que nos conoce, porque o outro día houve un pleno, houve quen lle tirou das orellas de algo desto, e case quixo dicir que non nos conocía. Entonces, claro, bueno, pediste de recepción coa alcaldesa ou con... No, pero saleu o tema. Entonces, bueno, por eso quero recalcar de que o Concello que sepa que non é solamente cando se vota. Hai que tamén mirar polos veciños que nos pagamos nos impuestos. E con isto termino, non quero enredar máis a cousa. Moitas gracias, moitísimas gracias a ti por invitarnos a esta casa, porque nós non son os medios, tanto da radio como da televisión, que informamos en todos os lados, levamos, creo que non queda nadie sin informar, e non facemos nada, porque ainda así, mira como está a cousa. Moitas gracias. Graciñas, Daniel. Graciñas, e como digo, un saúdo enorme a todos os veciños e veciñas de Marrozos, e moito ánimo. O gallá se resolva esta situación. Moitas gracias.